Moi boa xente, que tal? Como estamos? Día enorme, non vale furar. Vimos gafar a todos os equipos que quedan competindo nesta terceira red. Bueno, algúns gafaremos e outros pues, estarán benditos polas nosas gafadas aos outros. Sí. Algún terá que ganar. Bueno, ou non. Bueno, dúas rondas. Bueno, aquí en Galicia, por lo menos. Dúas rondas seguro. Imos a ensinar as nosas prediccións. Bueno, pois imos analizar as primeiras eliminatorias, as semifinais galegas, que son Estradense Atlético Arteixo e Compos Racing Vilalbés. Eros, podes contarnos un poquinho como son estes playoffs de ascenso, que son como todos os anos, non? Importante, son como o ano pasado, un formato de semifinal e final galega, a doble partido, no que o empate tras prórroga beneficiaría ao equipo mellor clasificado. O sea, nesta primeira rolda, Compos e Atlético Arteixo, si ao final dos 120 minutos do partido de volta no cómputo xeral houvese un empate, pasarían á final galega. Non hai penaltis. Non hai penaltis, tampouco hai na final galega, onde é o mesmo formato. Si que hai penaltis na final nacional. Bueno, nesa fase nacional, onde o equipo galego xogará a volta en Cataluña. Contra Messi. Bueno, pode ser o Badalona, pode ser o Cornellá, pode ser o L'Hospitalet e pode ser o Vilanova e la Geltrú. O Cornellá. Eu creo que vai ser o Para ver se non xogará ou si. Non sei. Messi estará... O mellor fan de ficha. Messi estará en Estados Unidos. Non pode xogar. Non pode? Non pode. Ten ficha P, Exacto. supoño. É cara. Bueno, Ficha P é cara. Non pode. Polo non sei que usar sea. as fichas ali en Estados Unidos, que eso. Bueno, imagínate. Eso non é fútbol. Pagas en dólares. Hai que negociar con David. Bueno, pois imos analizar tres preguntas, que son quen pasa a primeira rolda, quen gaña a final galega e hai ascenso galego. Esas van ser as tres preguntas que temos que respostar hoxe. E imos empezar pola eliminatoria do terceiro contra o cuarto. Sí, ese Arteixo Estradense, onde eu creo que é moi parella, porque o Estradense ten esa experiencia do ano pasado, inda que cambiou moito o cadro de xogadores, pero que esa experiencia, sobre todo de corpo técnico, de saber como son eses partidos, pois eu creo que lle pode xogar un plus. Que pasa? Co Arteixo ven tan arribísima que eu creo que vai pasar o Arteixo. Pode marcar o Búfalo, Agulló. Pode marcar a Agulló. Bueno, a volta é en Arteixo, sirve o empate o Arteixo. Eros, quen crees que pasa esta eliminatoria vibrante? Pois eu creo que o Arteixo. Ao final eu creo que o... Yo dixo. Xa dixen, pero... Ah, sí? Sí, pero estás atendendo o que estás, non sei. Ainda non almorcei. Pero eu creo que ese estado anímico, inda que o Estradense acabe de meterse tamén ben arriba, bastante alto en ese aspecto, creo que o mero feito de que o Arteixo non se esperaba, creo que lle pode dar un pouco de alas. Sí que é verdad que o Estradense xa estivo nunha parecida o ano pasado, Antonoia, un equipo inesperado que se mete na loita, pero creo que o Arteixo neste caso que vai poder. Pieito, que ibas cos teus. Tú non está de acordo. Equipo inesperado Estradense que se mete na loita, dices? No, o Arteixo. O Arteixo. Sí, eu creo que vai pasar o Estradense, realmente. O sea, sí que é un hándicap o Arteixo que lleva algo empate na volta, pero o Estradense creo que é un equipo que foi de menos a máis durante toda a temporada. En inverno reforzouse moi ben, a parte. Quen chegou? Pues, por exemplo, Porrúa, Edu, xente que está sendo titular ahora mismo. É que levou moito o teito do equipo, creo. Brea. Tamén. Oye. Sí, creo que é favorito o Estradense, a verdad. Aparte de eso, creo que está nun momento, os xogadores importantes do Estradense están nun momento na temporada bastante bo. E se que é certo que o Arteixo, bueno, pues, me entrou aí un pouco como que non contaba, eso sempre é perigoso nas fases e tal, pero eu creo que é superior o Estradense, e ademais é o que dieros tamén, a experiencia que ten do ano pasado e das outras fases que xogaron, eu creo que iso que tamén lle vai axudar. Pois eu estou de acordo con Vieito. Sí que pesa moito o tema de que lle sirva o empate ao Arteixo, pero son en eliminatorias a 180 minutos e o Estradense ven a tope, cun gran equipo, tamén o que decía Eros, acostumado a fases. Eu penso que vai pasar o Estradense. E despois pasa outra cousa. Este fin de semana xoga na Estrada, é festa do Salmón,
vai estar o campo totalmente a reventar. O ano pasado Cheo de tamén salmón, fora. E venden salmón no campo. Non creo, venderán callos, como sempre. Pulpo. Pero... O al pulpiño, pode ser. Non, pulpiño. Pero eso é un feito a ter en conta. Vai estar a xente moi enchufada. Non sei se... En que en caso de que os xogadores non saian o sábado, pois importante, pode ser importante. Eu creo que a eliminatoria queda resolta no novo municipal. Hostia. Sí. 6-1. Pois- Como voy, Creo que o Estradense é clarísimamente favorito. verás, isto despois van a coller os do Arteixo e O sea, envíanos según acabar a eliminatoria. son o único que confía en Pos e os seus. No, ademais, Creo que hai eu unha non creo, diferencia de ambición, non creo que este igualada a eliminatoria, sinceramente. Como club sinto que hai diferencia de ambición. Creo que o Estradense quere ascender a segunda ref e outro día decía o Pablo Bullo aquí que realmente facíanlle medio putada ao club se ascendían, sabes? Entón, teño esa dúbida tamén a nivel... Sí, pero... Os xogadores van a apretar iguales. A ver, eu non sei hasta que punto estarán se quer ascender, pero o que sí que sei é que quere xogar os máximos partidos de fase posibles. Pois eso. Eu creo que aí Irías os dous a teñen Cataluña? ilusión. Irías a Cataluña. Bueno, Eso é un quen sabe, si paga o club, si. Mensaxe desde aquí. Perfecto. Pasamos a outra semifinal galega que é o Compos Racing Vilalbés, un partido que entre segundo, que foi o Compos, non conseguiu o ascenso directo, e o Vilalbés, que se meteu na última xornada e tamén mandou algunha pullita a Sí. algún membro de Non Vale Furar. Sí. Xeron un saludo a Vieito, con todo o amor do mundo. É que, ollo, bueno, xa repasaremos as predicións, pero Sí, sí. cuidado, Sí. Cuidado. É que Vieito creo que descendeu a Arteixo e Vilalbés. Sí. Efectivamente. Volvería a facer, si estuvera a principio de liga outra vez, o sea, me parecíame candidatos a baixar, a verdad. Pois esta eliminatoria eu creo que además digo, si queres evitar a un equipo nunha fase de ascenso é o Villalbés. E o Compos apetece logo. No, a ver, claro. Pero digo, sendo o Compos, eu creo que ese partido na Madalena vai ser moi incómodo. Hai que ver como chega o Compos anímicamente. Inda así é moi favorito o Compos. O Villalbés pois, ten unha plantilla máis curta, pero cuidado. Cuidado, porque o Villalbés é moi difícil. Vou decir Compos, Bueno. pero sin no, pero sin crelo moito, Creo moito. Sí que o digo sin crelo moito. Vale. A ver, descendes a Vilalbés e ahora vas joder e vas decir, paso a Vilalbés e van a caer Estou pensando, pero creo que vai pasar o Compos realmente. O sea, creo que o Compos vai perder a final co Estradense, xa falaremos disso despois, pero creo que vai pasar contra o Vilalbés, sí. O Vilalbés ao final fixo unha gran temporada. Non era un equipo preparado para isto o Vilalbés ao principio de liga. Eu considero que non, tamén. Eu creo que non. O sea, eu creo que o objetivo non era o objetivo mellor. do Villalbés, que además teño falado con Juan, era a permanencia. Un mérito tremendo. Eu creo que sí. Onde está. É claro, está moi ben, ao final saiu este temporadón, meteronse tamén un pouco, faltando 10 minutos. É que No, literalmente o gol de Anthony é no 92. é que Vale. O Boiro e os Somozas non ten moito xeito. Vale, igual. Sí, bueno, pero refírome que ao final que non era, o sea, facía un mes seguramente non se plantexaran ou non fora unha necesidade de entrar. O sea, non é igual a presión que ten o Vilalbés co Compos. Non. Eu creo que o Compos ten que estenderse ou sí. E creo que nesta primeira eliminatoria que vai a pasar. A mí dame medo porque recordan un pouco ao ano este do Castendo Vilalbés a 22-23 que eliminan primeiro Con Simón. sempre tamén entraron de quintos, creo. Entón tiñan sempre o factor Cancha en contra. ese. E aínda así eliminaron a Rápido de Bouzas e a Rosa gañando os dous partidos ali. Pero creo que vai pasar con. Sí. É que a volta de San Lázaro a mí pareceme definitivo eso. Sí. Eu creo que van sacar algo, aínda que perdan un 0 na Madalena, eu creo que remontaría o Compos. Ademais é un ano ilusionante en Santiago. O Obradoiro volve a ACB. Bueno, cada vez o menos, Compos volve a ilusión. segunda ref. O Composala tamén, non? O Compos Sala. Só falta o Compos. É un deber para o Compos ascender e van ir a morrer, da igual como estén anímicamente, teñen que ir a... Bueno. Creo que xa se imaginaban. A ver, é que non ascender sería un fracaso absoluto. Sí. Eu creo que non vai ser os únicos que van ir a morrer,
De feito, A ver que ti. creo que... No. Fallo teu, mou. Si, vou non facer, claro que vou Oh. facer. Claro que vou facer. Agora de canche paga, Claro que vou facer. Vai ganar o Compostela ida e vai ganar o Compostela a volta. Resultado global, por si acaso. Escandaloso. É que ademais a Madalena, Estás lle dando as aos xogadores do Racing de Lesbés. a Madalena Van a volver a facer, está moi ben ahora mismo, tío, sabes? É un Sí, ahora está moi É un ben. campo moi grande, bueno, a ver, non é San Lázaro, pero é grande. Sergio. Creo que son unhas condicións tremendas nesta primeira eliminatoria para o Compostela. Vai ganar os 2 partidos. Perfecto. Pois aí queda un pleno do Compos, Pleno do Compos. Verás. Xa houve pleno do Compos, nas prediccións do principio de liga. Verás a liada. Xa houve pleno do Compos a principio de tempada. Ficharán a alguén para esta No, extremis. non creo. No. Bueno, Ahora, bueno, a fase, dis. Sí. eu non descarto nada. Hugo Rama está de volta por Santiago. Só digo eso. No terían que fichar libre. Bueno, non se está libre, se rescindiu. Ficha P. Moi difícil. Imos a final. Imos á final. Bueno, Eros, ti tiñas un Atlético Arteixo Compostela. Ti dirás. Con volta en Novero Boquete. Sí. A ver, volvemos ao mismo. O que pasa que, claro, o Arteixo iría sin presión ninguna. Home, sí. Estes están zumbadísimos. Xa gañaron. Xa gañaron Novero Boquete. E creo que empataron en Arteixo, pode ser. En Pontes Brozos. Sí. Me acordo. Non sei, xa non sei se empataron ou ganou o Compostela. Pero, claro, Tiña de tomar a medida, Eros. é que ademais eu creo que o Compos non vai subir. Ese é o titular, O Compos non vai subir. Eu creo que o Arteixo elimina o Compos. E o Arteixo vai subir. Bueno, falamos despois. Falamos despois. O sea, pasa o Arteixo. Eu creo que pasa o Arteixo moi igualada, pero eu creo que pasa o Arteixo. Ten que ganar, non lle vale empatar. Vou a muerte. Xa te vexo xa. Eu vexo un gol de Agulló no 115. De Agolló, de falta. Home, ojalá. Sería hostia. Vai pegar un cabezazo que eu creo que rebenta a 3 no salto. Tamén. Verás, non me esperaba esta predicción de Eros. Eu tampouco. Bueno, nós temos esa final que sería non Arteixo, sino Estradense. Compostela. Compos. Ti que dis, Vieito? O teu Estradense ou o Compos de Mou? Eu creo que vai pasar o Compos porque é sobre todo por unha baixa moi sensible que tuvo o Estradense, que é Landeira, que creo que é totalmente decisiva esa baixa para a fase de ascenso. É un dos xogadores máis importantes, dos mellores xogadores da Liga, a nivel defensivo, para min o mellor. A parella agora de centrais sería un Ander Caraván, non? Sí, se foron xogaron outro día. E Landeira era o mellor, para min era o que mellor estaba. O sea, Landeira foi incluso se cadra o mellor xogador do Estradense esta temporada para min. A verdade que foi unha pena, además unha lesión chunga. E creo que eso que lle vai costar Non ves o gol de Porrúa? perder a eliminatoria co Compos. Gol de Porrúa en 90 en Novero Boquete para ascender ao... Bueno, É que vexo moi complicado. Xogaría por rúa, en fase de ascenso. Sí, sí. as dúbidas. Sí. Eu creo que sí. É que na Liga non puido xogar. Xa, pero non Liga era... Tenlle cláusula do medo. Sí, pero era unha cláusula que non sei esta que certo... A ver, porque hai boa relación entre os clubes, pero ao final ficharon no libre, esas cláusulas non existen, sabes? O sea, eso foi unha cousa de palabra, polo que se dixo ali. Bueno, como hai boa relación entre os clubes, ao final hai moito tráfico de xogadores de un lado para outro. Pois o respetaron e xa está, pero bueno, en fase... Dun lado para outro, é verdade. Sí, sí. Pero en fase eu creo que vai xogar. Eu diría que Compos creo que na Estrada que se vai competir, que na Estrada posiblemente se gane, pero que no Novero Boquete van ser imos xogar contra 12 non vai ser posible. Pola afición? Sí. Contra 13 entón. Condiciona o ver o boquete, É que- condiciona. O ver que te condiciona, sí. No, pero o que máis condiciona, e digo de verdad, para min é baixa Landeira. Perfecto. Pois eu creo que vai pasar o Compos. De feito, creo que non vai ter moito problema na final galega. Creo que pode ter máis problema... Non, retiro dito. Non vai ter problema o Compos. Creo que vai chegar á fase final. Nada máis. Non vou, non. Realmente hai moita Non diferencia. quero- A ver, hai moita diferencia entre Compos e o resto. Hai moito diferente. Tamén había na Liga, pero... Que pasa? Agora, pois, se non gaña, pois... Pois outro ano máis aquí Sí. na terceira, non? Eu consideraría un fracaso.
pero non son ninguén para xulgar tampouco. Pero xa acabas de dicir. Sí, o Compos pasa. Non queres dicir nada máis, non? Vitoria apabullante dos de Xixo. Ida e volta. É que eu creo que Gana os 4 partidos o Compos da fase, non? Sí, a ver se encaixa. Ollo, é que realmente, joder, tiveron moita ventaxe Sí. durante a liga, pero Sí. o Compos ata o partido do Barco non perderon partido. E tamén hai que consciente. hai que falar tamén do Arousa, non? Porque ao final, joder, foi espectacular tamén. Segunda volta que fixeron, que non fai calquera. Increíble. Eu vi un tuit dunha persona ligada ao fútbol galego que falaba de que fora o ascenso máis barato. Quen? Ruliño. Foi Ruli. Non sorprendería. Foi Ruli. Foi Ruliñar. Foi o ascenso máis barato dos últimos anos. Sí. Eu non Sí. sei quen foi, pero vino por aí. Foi o ascenso máis barato nos últimos anos. E eu puxeme a mirar e digo, non é certo, tío. Non é certo. Non, Hai- porque hai menos partidos. no, é a menor puntuación do líder, pero ti para ascender tens Claro. que mirar o segundo, non o primeiro. Claro. sabes? Non estando primeiro, sabes? Exactamente. É que en E anos a anteriores ascendeuse con xornadas E de a marxe. puntuación do segundo nunca foi a que fixo Compostela, que o cara Claro. Compostela ascendería. Non sei quen foi o que puxo o tweet, pero hai que dar unha volta Oye, voulle dar o toque a Ruliño, Non sei quen foi, Sí, foi Raúl, creo. Non sei, Creo pero que sí. Sóname. Que comentou tamén en a penaltis. pois hai que ter dous dedos de frente cando se fala así. Está dando moita caña o Compos. No, que eu non sei quen foi, xa che digo. Eu non sei quen foi. E agora, imos a pregunta final, que temos os tres ao Compos e ti ao Arteixo. Aí está. Non me esperaba isto, pero mola que haya heteroxeneidade, non. Non moita, pero bueno. Hai ascenso galego? No. Gana Messi. Creo que vai ganar Messi. Messi. Creo que vai ser o Cornellá. Vai meter billete, vai A pagar os ver, árbitros. non. O grupo catalán, pa min, co galego, co madrileño e co andaluz, son os grupos con máis nivel. Eso creo que non temos ninguna dúbida todos. Que pasa? Creo que o factor de que a volta se xogue en Cataluña vai ser decisivo. Porque cando chegas a unha prórroga, cando chegas a uns penaltis, Aí costa non máis. importa de quedar a segundo que quinto. Aí da igual. Vale. Eu creo que aí sí que vai pesar ese factor da volta nunha eliminatoria que eu creo que vai ser moi igualada. No meu caso, creo que o Arteixo vai partir con esa ilusión. verdad, Víctor Cortés. Que falta de aza. Mira, cando o Arteixo este xogando en Barcelona, sacaremos este clip. Sí. E cando suba a segunda ref, outra vez. Ni má, pero ti... Na miña cabeza estaba Sí, Compostela, de repente... Na miña tamén, disculpas agora mesmo aos xogadores do Arteixo e a Posi. Non pido nada, non pido. Di, perdón, Raposo. Que fixeron un temporada que vou pedir. Raposis. Parabéns. Non hai. Para min non vai haber, porque creo que esa volta que se vai atragantar por moita vantaxe que collas en Ponte dos Brozos, que sí que é verdad. Co 5-0 vai para levar para a Cornellá, No, pero ao final na ida sempre vas máis condicionado polo non perder a eliminatoria. Sí que eu creo que na volta que se vai complicar máis. Perfecto. Hai ascenso galego, Vieito. Eu creo que sí, si se mete o Compos na final, que sí. Falamos, temos moito medo do grupo catalán, pero o grupo galego tamén é sempre dos mellores, e o Compos ten un equipo que eu non sei se en terceira división habrá moitos equipos como da calidade do Compos. Eu digo que ascende o Compos. Eu tamén. É que non compro cada palabra do noso querido Baliño. Buf, eu... A min gustaríame estar de acordo con vos. Joder, a mí ao mellor nin estou pensando moito, estou indo co corazón. No, aparte que non sabemos contra quen vai xogar, bueno, Claro, todo eso, non? Pero sí que hai un detalle que estamos obviando, e é que a mellor tedes razón e ojalá pase eso, Pero, tío, mes de xullo, bueno, non sei, sí, mes de xullo. Xuño, Finais sobre de San todo. Juan. Bueno, Cataluña. Fai calor. Vai ali a Coñeces Cataluña? Sí, Lleida. por exemplo. Vai ali a Lleida, vai ali a Tarragona, eso apreta, Eso apreta moito. Coñécelo ben. E aquí, sí. E aquí somos de pel un pouco fina, o tema do... Campos Claro. que apretan moito, Hospitaleta apreta moito, Do calor. Badalona vai Entonces, apretar a ver, moito. Eu creo que se nota, joder. Sí, pero no suposto que vaya ali a xogar o Compos ten futbolistas que están acostumbrados a xogar fases de ascenso e a 40 graus en Madrid. 40 euros en Madrid. Seguro. O rival que queremos evitar cal é o Cornellá logo, non?
Eu evitaría o A Cornellá. mí gustaríame que fora o Cornellá. Bueno, É o mellor con equipo, non, Cornellá? con esto, Compostela vai salvar o Silva. A ver, por Vais Álvaro Silva, vai ascenso. por nivel, a lógica é decir que ese Badalona que estivo pelando polo título contra o Manresa hasta o final, debería ser o equipo máis forte. Además, Badalona é unha ciudad moi chula que visitarei pronto outra vez, así que tengo moitas ganas. Vas ver SmackDown. A Juventud Por de Badalona. supuesto. No, SmackDown. E comprarei unha camiseta ao Juventud de Badalona. É do Rei Ricky Misterio. Rubio. No, Rey Misterio está en Raw. Pégate Non che ao gusta, Misterio. non che gusta o Rei Misterio. Non vexo. Eu vou ir con Quen te veía no podcast? eu vou ir con Axiom e con Danhausen a muerte. Sí, señor. Siempre. Pois hai que dar as predicións e agora é o turno dos furiños, que teñen que deixar as súas tamén, non? Por suposto, que deixen as súas aí nos comentarios e tamén, pois de paso, que se suscriban, que den like, que nos sigan en todas as redes sociais, que lle den o botón do hype, todo para demostrarnos su amor, porque nosotros lo tenemos hacia ellos. Sí, señor. E moita sorte a todos os equipos galegos que xogan a fase de ascenso. E nós aquí seguiremos. Falando do fútbol, Que máis? Nos gusta.